O confinamento en redes foi un confinamento bon no sentido de que, como é unha vila pequena, é unha vila con pouca xente, pois realmente non houve problemas grandes. Nestas aldeas, nestes povos, somos uns privilexiados. Como vivimos nun sitio, pois, nun entorno medio da natureza e demais, o mar, entón todas estas cousas axudan moito, non? Podíamos ir afora porque temos horta, temos algún taller, cousas que facer, e normalmente apreciamos o valor da aldea. Te permite, penso que máis saídas, en contacto coa natureza, contacto coa xente que anda a par de ti, non sei, penso que se establecen lazos entre as persoas que son importantes e que esta desgracia que nos tocou vivir ten unha parte positiva que é o de achegamento entre as persoas. Aquí la verdad que yo al menos estuve muy tranquilito, estuve encerrado en casa disfrutando mucho de mirar el mar, de escucharlo, abriendo la ventana y aprovechando pues para hacer cosas que antes no podíamos hacer, ¿no? El tiempo que teníamos antes como que se paró y entonces pues empezamos a hacer otras cosas. Sin querer romantizar para nada, non, a situación, e partindo de todo o negativo que ten un confinamento, sí que serviu para achegarnos toda a veciñanza moito máis. La única sensación fue cuando llegué, me llamó la atención el silencio en las ciudades, y cuando llegué aquí le dije al joven, qué bien estoy aquí, que el silencio no se me hace raro. Somos máis aldea que antes, porque sabemos máis uns dos outros. Facías videochamadas, te entretenías ca xente, falando ca xente, ca familia, cos amigos, buscabas unha distracción con eles, xa que non os podías ver en persona, pois facíamos eso, claro. Mucha comunicación, incluso con algunas amigas prácticamente diaria, pues nos fuimos contando el día a día. Queremos abrazar xustamente cando non podemos, non? Están os sentimentos máis a flor de pele, eu penso, non? Medo non teño ningún. Teño medo a ter que estar nunha cama, enferma. Falase moito do medo como se o medo fose algo malo. O medo é de todos. Todos seguro que temos algún e tratamos de actuar en consecuencia con eles, non? Yo lo tuve, mi madre lo tuvo y físicamente estuve bien, pero mentalmente estuve un mes confinada y lo pasé mal. Yo creo que entre todos hemos intentado estar lo más seguros posibles, manteniendo las distancias de seguridad y protegiéndonos unos a otros, teniendo en cuenta que hay mucha gente mayor. Apareceron actitudes que non se vían antes. Antes do confinamento non sabías dun veciño por meses e agora pois algún veciño pois tocando música de vez en cando ás 8, despois ou antes dos aplausos e preguntando uns polos outros, hai unha diferencia. O lado humano resaltou un pouco máis do que tiñamos antes. Non se cerrou en ningún momento, estuvo sempre aberto, a xente moi ben. La gente moi respetuosa, solo entre unha persona y limpiar mucho, sobre todo, limpiar mucho. Nosotros somos alimentación, algo que es necesario diariamente y es la ventaja que tenemos y que estamos todos los días, 365 días. Hicimos domicilio sin cobrarlo, estuvimos yendo a las casas, llevándoles las cosas, prudentemente, claro, evidentemente, y como tenía que ser. Se había que servirlo a domicilio, tamén se servía sin problema ningún, non houve problema. Os veciños todos moi ben, a verdade que cooperaron moi ben aquí. Yo ninguna queja tengo, la verdad. Los vecinos perfectos. Aquí ya, según ven que hay alguien dentro, ya no entra nadie, la verdad. La gente se porta fenomenal. La gente de redes es especial y se porta muy bien, la verdad.
Pois a verdade é que nós desde o primeiro momento pois, intentamos poñer todo da nosa parte para que a xente que de verdad quere cumplir todo e levarlo a raxatable que poda facelo sen ningún tipo de problema. Tenemos cerrado e non sabemos cando vamos a abrir. Con las normas de non poder estar en la barra, el bar es pequeño, hai pocas mesas dentro e claro, en la terraza si llueve non podes llevar as bebidas, ni la comida, ni nada e esperemos que mejore para poder abrir pronto. Seguir igual, intentando cumplir todo o máximo posible, que a xente responda tamén e nada, nun futuro pois esperamos que todo vaya mellor e xa temos ganas de intentar facer as cousas coas que collimos isto con ilusión de facer concertos e moitas actividades culturais. Esperemos que isto pase pronto, esperemos que en verano podamos trabajar bien. Nosotros queremos que tanto Camouco como todos los alrededores sepan qué clase de negocio somos, a qué altura estamos y que queremos que todo el mundo esté orgulloso de nuestro negocio. Echamos de menos a la gente y la gente nos echa de menos a nosotros, que lo sabemos, pero hasta que dejen abrir y estar en la barra y que fluya mejor todo. Non veño aquí por tomar o café que o facía na casa, pero é por falar ca xente e ver mundo, e salir, e se pasa o tempo mellor, O que nos propuxemos fundamentalmente no momento máis crudo da pandemia foi acompañar a xente, acompañar aos nosos alumnos en este caso. Penso que as sociedades, as autoridades teñen que facer un esforzo para acompañar a poboación. Propuxemos que cada persoa nos mandara desde a súa casa como intentaba facer algún tipo de actividade que estuvera vencellada ao tenis ou que tivera algo que ver. Entón, a xente que tiña unha horta pois xogaba na horta ou dentro da casa, fixemos algunha iniciativa de dar toques coas pelotas na casa e así. Intentamos manternos un pouco en contacto co tenis entre a comunidade tenística que somos aquí. Notamos que había menos actividades e sufrimos lo menos, pero nos en realidad intentamos publicar todo o que nos chega e ser unha ponte, unha vía de comunicación. Tan pronto nos permitiron retomar as actividades, pois se nos retomaron según as indicacións da autoridade. As medidas que tomamos fueron as que nos marcó la Federación y básicamente pues son las distancias entre piraguas y en vestuarios, pero bueno, lo único que tuvimos que reducir fueron el número de personas y por el resto pudimos seguir haciendo vida normal. Yo lo que suelo hacer en misa es pasar la vuelta, que es como un truel. Y como es de hierro, luego me tengo que lavar la mano para no contagiarme. Redes es un pueblo muy pequeñito y creo que de los pocos que tiene tantas actividades para hacer, tantas cosas para aprender y para pasar el tiempo aprendiendo y haciendo comunidad con los vecinos y en ese aspecto me parece un pueblo, vamos, estamos aquí por eso. Te sorprenden las actividades que puedes hacer, porque además dices un sitio tan pequeñito y de repente te encuentras que puedes hacer yoga, puedes hacer pilates, que bueno, en fin, puedes hacer teatro incluso. Teatro, cestería, restauración. Haces un montón de cosas y la verdad que anima porque dices, por lo menos este es un sitio pequeñito, pero es que tienes cosas para distraerte y encima, pues bueno, un pueblo maravilloso. Para los niños, para todos, sí, me parece una maravilla. A cancelación dos talleres, pois claro, é algo que non é agradable porque
Eu penso que son tamén parte de saúde pública, realmente, eu penso. Cando empezou o estado de alarma, tiñamos dúas actividades xa pechadas, unha segunda parte do de conservas, e aunque o sábado sí que se podía facer, xa decidimos suspendelo visto o risco e os problemas que había. E logo tiñamos, eu creo que era o fin de semana seguinte, o de horta, comenzar ca horta de Quinín, para a actividade que estamos facendo todos os anos, e, bueno, xa nin se pudo preparar o terreo, nin facer horta. As miñas clases particularmente eran bastante agradables, se pasaba moi ben, e aparte a xente aprendía. Bueno, eso de momento non o temos porque é bastante complicado dar clases de pintura nesta situación. Nos en teatro agora estamos facendo vía online, madre mía, que non pensara, fai 6 meses. Pois sí, vámonos acostumbrando. Todo este tratamento virtual que se fixo das actividades, que se fixo de moitos actos que houve aquí, ao facelos tal como os fixéchedes, coido que acertáchedes totalmente, non? Nós tamén na agrupación instructiva sobemos adaptarnos, eu creo, que dun xeito moi positivo a través das novas ferramentas, a través das redes sociais, a través tamén grazas á colaboración de profesores, de moitas amizades que temos próximas á tenencia, que compartiron con nos o seu talento e que nos foron cedendo tutoriais, vídeos, mandándonos ánimos, moitas cousas que facían que estivésemos en comunidade. Participei mandando un vídeo pequeniño sobre un contiño que fixéramos xa vai tempo para toda a comunidade, un recitado así acumulativo, e nada, redes a miña casa, como era de ser. As cousas foron bastante ben, o sea, o que levo eu, o obradoiro de filosofía, foi un éxito, porque nos conectamos moitísima xente, o facemos de maneira telemática, tomarnos os temas igual, o que temos que ler, o que comentar despois, a xente conectábase, pero moitísimos, non? Entonces, funcionou moi ben. A tenencia teatro da agrupación instructiva de Camoco. Aquí a tenencia nunca parache desde buscar ideas de como poder seguir adiante, de como poder seguir facendo pobo, sociedade, incluso programación para todas as idades, e de todo, frente a vento e marea. E entón eso para min é importantísimo, precioso e admiro completamente. Animaba a xente, a parte de, claro, como non se podía vivir cada cousa que se facía en directo, fuchedes recordando todo o que se facía en determinadas fechas, fixeches un traballo moi ben feito, con moita documentación, unha música moi bonita, uns montaxes chulísimos, e animachedes moito a xente, nos animachedes moito a todos. Outro exemplo é a celebración das letras galegas, que fixemos un traballo, eu creo que moi bo, cun programa especial a través de internet, dunha hora de duración, tamén coa colaboración de moita xente, e tamén no verán, con impulso de actividades diferentes, con esas reportaxes da Festa da Cabria, ou do Descubre con noso Porto de Redes. Que os grandes miren para aquí, que os nosos gobernos, os gobernantes e concellos miren o esforzo, o gran esforzo que están facendo moitas asociacións, AMPAs e outros colectivos, porque a cultura ten que seguir, e vai seguir, e segue, e nada, que miren un pouco para aquí a ver se aprenden algo. Nos, a día de hoxe, dentro das clases de yoga, estamos utilizando todas as medidas que a nivel sanitario se están indicando por parte da Xunta e tamén, evidentemente, pola parte da Asociación Instructiva de Camoco, que están, tanto que a entrada da xente se fai de maneira escalonada, a utilización dos xeles hidroalcohólicos, cada quen ten, que depositar a súa roupa individual nunha zoa determinada con espacio suficiente entre cada un deles.
Todo é moi diferente agora, pero nos temos que adaptar, e a verdade que o facilitachedes moito, porque a entrar pola porta xa temos todo a man para levar paso a paso o que hai que facer. Vanse facendo cousas, con sacrificio, con precaucións, pero vanse facendo cousas. Los actos culturales, desde luego, muy bien, muy fluidos, con la colaboración buena de los vecinos y de la asociación y de los asociados, muy buena. Tamén é bonito ver como a xente sigue vindo as nosas actividades, sigue apoiando o noso traballo, son menos persoas das que quixéramos, ou poden vir menos persoas das que queren vir, non? Pero bueno, é intentar adaptarnos a isto tamén. A idea é remar, a idea é remar e navegar. Se hai que seguir online, se segue online, se hai que se pode pasar a presencial, pasamos, se teño que combinar grupos, pois os combino, porque penso que o mellor é manter como se poida, con respecto, amor, cariño, e xa está. A nosa labor é unha labor social de estar cerca dos veciños, e nestes tempos pois o que conseguimos, e eu creo que con boa nota, é estar cerca dos veciños dun xeito diferente. No es como empieza, sino como acaba. Hay que cuidarse, que con Padre Nuestro no se cura. Que la gente que está enferma que lo pase lo mejor posible y que aquí los esperaremos cuando se pueda abrir. Todos esperamos que se acabe, pero tamén esperábamos que se acabara en marzo e pensábamos que eran un par de meses e ao final foron moitos. Non sabemos como vai ser, entón hai que estar un pouco ao día, non? Hai unha cousa que polo menos a min todo este suceso me devolveu, que é pois ao día, pois imos ao día. Ahora que xa estamos todos postos nas teleformacións e a través do Facebook, a través de grabacións varias, pois habrá que seguir facendo actividades. Seguiremos adelante incluso con máis fuerza. Eu teño moita ilusión en seguir transmitindo o arte da cestería para que non se perda. Vamos a seguir, claro que sí, que vamos a seguir. Continuar cos actividades, non? Intentar adaptarnos ao que nos veña, que evidentemente nin eu nin ninguén sabemos o que vai a vir, o que pode pasar. Eu son optimista e coido que sí, que vamos a salir. E como vai salir a agrupación instructiva? Fortalecida. A agrupación instructiva, con o que se fixo mentras dura esta pandemia, co que se está facendo, é unha garantía de futuro. Eu creo que o ano que ven, e esa é a nosa esperanza tamén na agrupación instructiva, que o ano que ven poidamos ter Festa da Cabria e que poidamos retomar as actividades que facíamos, que poida haber sardiñada e que poida haber eses encontros entre os veciños. As festas volveremos a ter un verán de playa e bon, seguramente. Temos que sí, o sea, a vacuna vai a funcionar aí. O sea, no hay que esperar tampoco a hacer una gran fiesta. La fiesta es todos los días. El futuro es en lo que ahora estamos. O sea, me parece que estamos en el camino correcto. Esperamos que 2021 e adiante seña moito mellor do que está sendo 2020, que tampouco é moi complicado, a verdade. Que haxa saúde e que a xente que quero pois siga adiante e estemos todas xuntas. Temos que ter tamén coidadiño, sempre cuidado, con mascariña, con as distancias, coas mans, cuidado, cuidado, cuidado. Creo que a vida sigue. Mañá vai a salir o sol, mañá choverá e, polo tanto, a vida cultural, deportiva debe de seguir. Claro que sí, que vai ir todo mellor. Os galegos somos fortes e vamos a solucionar todo isto. Como sempre, Camouco seguirá e non seguiremos facendo cousas. Ai, por Dios, eso, nin dudalo. Camouco sigue sempre.